Este era o momento en que o concelleiro de Cultura de Noia lle comunicaba a Agustín Agra que a súa obra resultara gañadora do certame literario Antón Avilés de Taramancos. Agustín. Sí. Moi boas, mira, son Pepe, concelleiro de Cultura de Noia. Como estás? Hola, Pepe. Bos días, Hola. contame. Hoxe estamos aquí de Reis Magos. Mira, é para darche unha noticia. Nada, pois mira, estamos aquí Xavier, Oliva, Concha, Antonio e eu. Xa está. O sea que, noraboa. Pois moitas gracias. Sí. Se digo festa... Estamos aquí Moi ben. con mans libres, o sea que che están dando a noraboa a todos aquí, A pesar de que competía con outras obras de gran calidade, o xurado non tivo dúbidas a hora de elixir por unanimidade Trebón do Norte, que explora a influencia escandinava na constitución do Reino de Galicia. Neste caso, contra 1066, con Don García, e aqueles movementos de xente debidos a liortas políticas e militares por toda Europa que obrigaban a escapar do país, normalmente aos perdedores, aos derrotados. Harald Hardrada era un destes que, xunto cos seus leais, nomeadamente Eric, moi próximo á persona de Harald, percorren toda Europa ata dar nas portas de Asia, Constantinopla, veñen polo Mediterráneo, servindo a distintos reinos pois para sobrevivir e máis a conta de uns pagos habituais na época, ata chegar ao momento en que as guerras con Britania empezaban e ali métenos noutra porta, digamos, noutra porta conflitiva da época en que Eric, o narrador, decide non volver á súa terra para entrar en estas liortas e toma rumbo a Galicia, igual que fixeron moitos outros, na que queda asentado. O xurado presidido polo alcalde Santiago Freire e integrado por Oliva Fraga, Ana Romaní, Ismael Ramos e Antonio Piñeiro destacou a riqueza histórica e cultural desta obra, ademais da súa indubidable calidade literaria.